Rianxo saiu á rúa atendendo a convocatoria da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza para exixir unha atención primaria de calidade. A multitudinaria movilización, a que se sumaron tamén veciños de concellos limítrofes, partiu dende a rotonda de Té para rematar diante do centro de saúde. Foi alí onde unha representante da propia plataforma deu lectura a un manifesto, no que unha por unha se deron a coñecer todas as carencias que ten actualmente o centro. Entre as súas reclamacións figura a necesidade de ampliar o horario actual do PAC, para que comece a funcionar xa dende as 3 da tarde. Outra das súas queixas garda relación coa falla de facultativos. Na actualidade só dispón de 5 médicos das 8 prazas dispoñibles. Días como hoxe temos que demostrar que para nós é importante ter unha atención primaria digna de calidade. A atención primaria é a que está máis cerca da poboación, a que está cerca das persoas máis vulnerables. E non pode ser que teñan os retrasos que están tendo neste centro de saúde, que ven determinado porque, claro, si hai días que están traballando 3 de 8, eso implica que non se pode dar atención que significa atención primaria, que é unha atención cercana e de calidade. Pero dende a plataforma sinalan que as súas queixas continuarán ata que Sanidade non cumpra co que consideran lles corresponde. Así seguirán coas concentracións os venres á 1 da tarde diante do centro de saúde, ás que convidan tamén a veciñanza a asistir.